Que tal, como estades? O pintor Francisco Miguel descansa xa na Coruña. Ata alí foi trasladado o pasado 29 de setembro, 89 anos despois do seu asasinato en Bértoa, en Carballo, a mans dos fascistas. Os restos do artista, que permaneceron durante décadas nunha fosa común, foron exhumados pola Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica hai 2 anos e conducidos ata o cemiterio de San Amaro. Alí, o pintor reencontrouse con aquel mar que tanto amaba e que divisaba desde a súa casa da Felicidade de Santa Cruz, onde foi medrando como artista a carón da súa compañeira Sira Alonso. Sira Alonso, claro, era a súa musa, era o seu modelo, era todo para ela. Sira quere facer crónica, quere deixar memoria, quere contar o que pasou. Até 7 veces Sira coloca o topónimo Bertoa no seu texto, é dicir, esa teima de Sira en sinalar o sitio, pois tal vez tivera tamén como obxectivo pois que alguén algún día abrise esa fosa, localizase os restos de Francisco Miguel e lle dese finalmente sepultura, non? O párroco daquela época fixeron a esmola xunto cos veciños para mercarlle 4 caixas de madeira a eses corpos para darlle unha sepultura o máis digna posible, non? A obra dese período, tanto mexicana como galega, dos últimos anos, que dos anos 30, digamos, del, ese tipo de figuración de realismo máxico, tivo que ter un impacto visual moi grande. Creo que influiu moitísimo na obra de Urbano Lugrís. Eu comparo a Francisco Miguel con García Lorca. Que obra tería producido García Lorca se seguise con vida un xenio da súa natureza? E o mesmo é Francisco Miguel. Que creación artística tería producido Francisco Miguel e ao longo dunha vida normal, non? Hoxe, no capítulo 19 da Ferida Aberta no 36, repasaremos a súa traxectoria vital e artística e contarémosvos como foi a homenaxe que a Coruña rendeu a Francisco Miguel. Pero hai outros asuntos que marcaron a actualidade estes días, son as novas da memoria. O Goberno destinará 2,4 millóns de euros para a exhumación das foxas franquistas en toda España. Casi a metade dos cartos serán xestionados pola Federación Española de Municipios e Provincias. A Deputación Provincial da Coruña irán parar 150.000 euros. O ministro de Memoria Democrática, Ángel Víctor Torres, asegura que desde 2019 exhumáronse os corpos de preto de 9.000 vítimas en todo o Estado. En el año 19, un estudio y un informe evaluó en la posibilidad de que se pudieran rescatar hasta 20.000 personas en fosas, en pozos, en cunetas susceptibles de ser recuperadas. 20.000. Pues bien, en estos momentos tenemos que decir que se han podido recuperar 8.941 exhumaciones, víctimas. En estos 5 años casi nos acercamos al 50%. Exhumados do cemiterio ferrolán de Catabois os restos dun tripulante do acoirazado España fusilado no ano 1936. Trátase de Guillermo Díaz Vales, auxiliar naval de 36 anos, asasinado canda outros 31 compañeiros. O seu corpo fora sepultado na foxa común do Val, en Narón, e agora os restos serán sometidos a probas de ADN para seren identificados. Constituído en Pontedeume o Consello Municipal de Memoria Democrática. Un dos seus primeiros obxectivos será eliminar a simboloxía franquista do rueiro municipal. Tamén estudará a posibilidade de exhumar a foxa do Val e solicitar a declaración dos xulgados como lugar de memoria. Ferrol podería ser declarada en breve Cidade de Memoria Democrática. O secretario de Estado de Memoria Democrática ve con bos ollos o informe que lle fixeron chegar as asociacións memorialistas que documentan ata 20 enclaves da cidade que foron significativos na historia da represión franquista e tamén na loita obreira sindical da cidade ao longo da historia. De conseguilo sería a terceira candidatura galega que prospera despois da illa de San Simón e o Pazo de Meirás. O historiador Xosé Manuel Suárez é o autor do informe. De Ferrol, o que está na memoria da xente, pois que era a cidade militar, cuna de Franco, que como unha cidade conservadora, antidemocrática, cando en realidade non é así. Familiares das vítimas da represión enterradas durante a guerra no cemiterio de San Breixo en Celanova piden que se declare o Camposanto como lugar de memoria. Hai unhas semanas fixéronlle chegar un escrito á subdelegación do Goberno en Ourense coincidindo co aniversario dos fusilamentos de sete asturianos en San Breixo. Fixérono apenas 6 meses despois da inauguración do memorial das 90 vítimas do franquismo que foron alí soterradas. Higinio Araúxo, secretario do Comité de Memoria Histórica de Celanova. Entregamos a solicitude cas firmas dos familiares das 90 persoas alí soterradas que sufriron prisión na cárcel de Celanova e despois a todo o que supón o cementerio en sí. En Ourense, tanto a Asociación de Amigos da República como a Asociación de Amigos do Campo de Aragón presentaron senllos escritos solicitando tamén que se declare este enclave o Campo de Aragón como lugar de memoria xunto ao cemiterio de San Francisco. Alí foron asasinados 132 homes e unha muller entre 1936 e 1939. Todas as vítimas foron homenaxeadas recentemente nun acto organizado pola Asociación de Amigos do Campo de Aragón. Falan o presidente desta entidade, Carlos Lozano, e Marisa Padrón, da Asociación de Amigos da República. O Campo de Aragón é o maior exemplo da violencia sumarísima que seguiu o franquismo e o exército sublevado dende o comezo. De feito, o Campo de Aragón, bueno, foi o punto onde máis execucións houbo en toda Galicia. A nosa Asociación de Amigos da República tamén presentou unha solicitude formal ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática para que tanto o Campo de Aragón como o Memorial Republicano do Cementerio sexan declarados lugares da memoria democrática. Preséntase unha nova querela ante os xulgados de Vigo polos crimes contra a humanidade cometidos durante a ditadura franquista. Jesús Vázquez González e Francisco Domingo García Montes denuncian os autores das torturas que sufriron en xullo do 76 tras seren detidos pola súa militancia na UPG. A querela súmase ás outras 115 presentadas no conxunto do Estado. Vigo homenaxea aos últimos fusilados do franquismo. A Comisión 27 de Setembro lembra a Xosé Manuel Baena e José Luis Sánchez Bravo 50 anos despois da súa execución polo réxime franquista. Os dous membros dos FRAP foron fusilados o 27 de setembro do 75 en Hoyo de Manzanares, en Madrid, xunto a Ramón García polo asasinato do tenente da Garda Civil Antonio Pose o 16 de agosto do 75. No acto, Suso Chaves Fandiño lembraba que a policía empezou a pisarlle os talóns a Baena tras publicar unha esquela no Faro de Vigo culpando directamente á policía da morte a tiros dun traballador de Fenosa en maio do 75. Fixeron unha coleta, fixeron unha esquela no periódico e puxéronlle a circunstancia pola que había morto aquel home, que iso valeulle a Piti e aos demais de que a policía os perseguise, os acosase e quixera detelos. Entón, o que fixeron foi delocalizarse, marcharon para Madrid e aí empezou o seu calvario que o levaría ao seu asesinato, non? Homenaxeado en Vilaboa o loitador antifascista Juan Lago Collazo. Unha oliveira e unha placa permanente na canteira de Paredes lembrará de agora en diante este home coñecido como Juan da Ferreira, supervivente do campo nazi de Mauthausen e falecido en Francia no ano 96. Detido polos sublevados tralo golpe do 36, librou por pouco de ser fusilado. Tras loitar nas filas republicanas, exiliouse en Francia, onde estivo internado primeiro no campo de San Ciprián antes de unirse á Compañía de Traballadores Estranxeiros. Tras ser capturado polos nazis, foi internado primeiro en Mauthausen e despois trasladado ao subcampo de Ebensee, onde sobreviviu en condicións extremas ata a súa liberación en maio do 45. Á homenaxe organizada polo colectivo A Regaduxa acudiu a veciñanza de Vilaboa, pero tamén os seus netos e a súa filla Vivian. Cuando yo tenía 5 o 6 años, algunas noches recuerdo oír a mi padre gritar. Mi madre me decía: tranquila, papá solo ha tenido una pesadilla. Más tarde me confesó que mi padre revivía esos momentos en el infierno del campo y se despertaba de repente, sudando y con el corazón palpitante, 10 o 12 años después. No dejen que el olvido borre estas vidas de sacrificio. Esta placa debería ayudarles a recordar, recordar siempre. Transmitir, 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 siempre. Gracias. O cine da memoria premiado en Ourense. Xurado da sección oficial Panorama Galicia acordou outorgarlle o premio Galicia Calidade á mellor dirección a Antón Caeiro por Lola. O documental personaliza na familia Blanco Rodal a represión franquista exercida en Cangas do Morrazo. Tras recibir o premio, inevitables referencias á situación vivida en Gaza. Lolas hai moitísimas personas en todo o mundo, non só aquí, nestes momentos, alá ao fondo do Mediterráneo outra xente está berrando tamén, pero hai xente que non lle fai caso, e incluso hai xente que se ríe das outros que intentan levar alí algunha axuda. Pero ademais no festival levou o premio á mellor película San Simón, de Miguel Ángel Delgado. El 18 de julio de 1992, gracias al empuje y a la ayuda del movimiento memorialista, algunos de los supervivientes del campo de concentración de la isla de San Simón volvieron a la isla, recordaron las historias que habían sufrido allí, la compartieron con las nuevas generaciones y recordaron una canción que entonaban y cantaban en la propia isla durante el cautiverio. El estribillo de esa canción lleva por letra y es un canto a la libertad. La dictadura franquista convirtió a San Simón en un lugar de muerte y los presos contestaron elevando su voz y cantando a la libertad. E co gallo do ano Castelao, hoxe traemos a portada un dos cadros máis emblemáticos de Castelao, a derradeira lección do mestre que podería regresar moi pronto a Galicia. A Deputación de Pontevedra está negociando co Centro de Galicia en Bos Aires a posibilidade de traer esta peza o ano que vén ao Museo Provincial de Pontevedra. Avanzábao o presidente da institución provincial, Luis López. A lámina orixinal do cadro de Castelao está aquí. Nos parecía razoable abrir as conversas para que o cadro tamén poida estar aquí con todo o valor simbólico que ten expor unha das grandes obras no imaginario cultural galego. E iniciamos un traballo para que o considerado por moitos como o Guernica galego veña a Pontevedra, para que Castelao poida impartir o día de mañá a súa derradeira leición na súa segunda casa, o Museo de Pontevedra. Unha leición de humanidade, unha leición da sensibilidade na homenaxe ao seu amigo asesinado Alexandre Bóveda aí na Caeira, unha leición de memoria histórica, unha leición da mellor tradición do pacifismo e denuncia das atrocidades bélicas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. O pasado 29 de setembro a cidade da Coruña rendeulle unha sentida homenaxe a Francisco Miguel, unha homenaxe na que participaron representantes do mundo da cultura, da política e tamén da sociedade galega. Os seus restos, recuperados en 2023 pola Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, foron entregados á súa familia nun acto institucional celebrado no Pazo de María Pita. Regina e Jorge Miguel, bisnetos do artista, foron arroupados polos alcaldes da Coruña, Oleiros e Carballo, pola deputada de Igualdade da Deputación e tamén polo presidente da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Todos reivindicaron a memoria deste artista asasinado hai 89 anos polos fascistas. ¿Cómo hablar de la vida y de la muerte de alguien a quien nunca conocí? Hoy me doy cuenta que claro que conocí a mi bisabuelo, Francisco Miguel. Lo conocí desde muy chica, a través de las historias que me contaba mi abuelo. Hoy regreso a casa y cuando Carmen me dio la localización recibí la impresión de un lugar con energía, vibrante. Qué diferencia de la fosa común sin marca, un lugar de olvido, el de un forastero desconocido. Ahora el mar que tanto amaba arrullará su sueño eterno. Este acto quizá debería estar ocurriendo en un juzgado, que es donde realmente se hace la justicia, donde alguien puede determinar un relato judicial de esos hechos, que eran evidentemente crímenes, y le puede sancionar a sus autores o dictar responsabilidades a las instituciones, ¿no?, como ha ocurrido en otros países. A cidade que o viu nacer recibe emocionada os seus restos, recuperados e devoltos á súa terra. Facémolo para afirmar que a memoria é xustiza restitutiva, que a cultura é democracia e progreso e que a verdade nunca poderá ser soterrada de maneira definitiva. Este é un acto de humanidade, de recuperación dunha memoria, de recuperación dunhos restos que foron víctimas da cruel barbarie. A recuperación, neste caso, de Francisco de Miguel, é importantísima como a de moitos outros que falleceron non asesinados ao longo da historia do franquismo. Os nosos fillos, os nosos netos, os nosos amigos. Temos que transmitirlle o peligro que é esas hordas fascistas que neste momento merodean polas distintas comunidades de España e no Estado español e nas institucións. Dice que a historia xulgará os xenocidios. Estamos vendo co que está pasando en Gaza que non. Porque non somos capaces de facer que os gobernos do mundo paren a barbarie fascista que se mostra ante os nosos ollos. Hoy sé que Francisco Miguel seguirá vivo, en la memoria de mi familia y de su pueblo aquí en Galicia, en su arte y en los libros, y también en la vida de los que estudiaron su obra, también de quienes hicieron justicia al recuperar sus restos. Me conmueve profundamente verlos aquí, rindiendo homenaje de la vida de un hombre a quien ninguno de nosotros conoció en persona, pero que todos conocemos a través de las historias que nos han contado. Muchas gracias. Desde María Pita, os restos do artista foron conducidos ao cemiterio de San Amaro, onde foron recibidos por centos de persoas. Á fronte da comitiva, o poeta, pintor e editor Miguel Anxo Fernán Vello. A Coruña despedía por fin, 89 anos despois, con cunchas, buguinas e viraventos, a este artista creador de beleza asasinado polo fascismo. Miguel Anxo Fernán Vello. Que tal, Miguel Anxo? Benvido. Moi ben, moi ben. Un saúdo. Unha cerimonia cargadísima de simbolismo, non? Cargada de simbolismo, reproducindo de forma icónica, como unha intervención plástica, reproducindo obxectos que formaron parte da súa poética pictórica, as cunchas, os viraventos, nun cemiterio mariño como é o de Santo Amaro, na Coruña, e tamén esa creación de símbolos pois formaba parte da homenaxe que o pobo coruñés e os artistas, había moitos pintores presentes, escritores chegados de mesmo fóra da Coruña, pois lle querían rendir ao gran pintor, ao gran artista que foi Francisco Miguel. Un pintor moi respetado e que se fixo un pouco, podíamos dicir, a sí mesmo, non? De orixe humilde, foi case un autodidacta, non? Foi un autodidacta. Francisco Miguel era un explorador de formas, como lle gustaba a Isaac Díaz Pardo, era unha persoa cunhas inquedanzas xa de tipo cultural e de tipo plástico, de tipo creativo, pictórico. Digo de plano cultural porque el con 20 anos abre unha librería na Rúa Real Coruñesa, librería de arte, que é unha librería especializada en libros de arte ou sobre artistas, non? E, polo tanto, eu coido que é unha das primeiras librerías especializadas que se abren non só no Estado español, sino en Europa toda. O sea, Caramba. El xa con 20 anos abre unha librería especializada onde hai, ademais, onde se celebran tertulias, tertulias moi importantes. Falamos dos anos 20, todo o que é a fervenza dos diversos ismos, do ultraísmo, despois do surrealismo, en fin, que toda esa fervenza. no plano estético e tamén a fervenza ética e política, porque é un momento de moito debate no plano social e político, e esa librería que abre Francisco Miguel pois é un foco tamén de tertulias e de pensamento. E despois no plano plástico, el explora, investiga, é un autodidacta, el viaxa a París, en París, por certo, aprende a técnica do batik, que é un xeito de arte textil, non? Que se traballa sobre diferentes teas, con cera quente e con tintas que se vai creando unha estampación. El chega a dominar esa técnica, por lo tanto estamos diante dun creador no sentido máis extenso da palabra. A París chega xa acompañado de Sira, non? A súa compañeira, a súa musa, o seu todo, non? Con a que casa no ano 1920. Sí, claro, a súa compañeira e ademais compañeira ideal, por dicirlo así, porque ela comparte, partilla con el todas as inquedanzas, non? Ela é a súa compañeira vital e a súa compañeira creativa, non? Cunha gran cultura, cun interese especial e tamén, igual que Francisco Miguel, por aprender. É unha parella de dous seres extraordinarios. En fin, na exposición que se acaba de clausurar na Coruña de 40 dibuxos de Francisco Miguel, que son prácticamente a maioría deles dos 40 son do ano 1925, polo tanto, un século, non? Da súa creación, pois Sira Alonso ocupa xa nos títulos e nos temas e nos debuxos, ocupa pois prácticamente o 80% da exposición. Polo tanto, aí xa se ve aí como, pois claro, era a súa musa, era o seu modelo, era a súa... Era todo para el, era claro. todo para el, efectivamente. Canda ela empeza a medrar como artista, Francisco Miguel completa a súa formación, primeiro, como explicabas, en Francia, despois marchan para Cuba e logo a México, que sería a súa segunda casa. Daquela eles non sabían, non, que se convertiría na súa terra de acollida, non? Que pegada deixan estes tres lugares na obra de Francisco Miguel, Miguel Anxo? En que medida lles influíu? Pois deixan unha pegada extraordinaria en cada lugar que el pisa, porque el, tanto el como Sira Alonso posuían un gran don de xentes, unha gran capacidade de empatía. En París, por exemplo, coñece a Pablo Picasso, establece con el unha relación de amizade, coñece ao gran poeta peruano César Vallejo, un dos grandes poetas do século XX, sen dúbida. César Vallejo escribe, por certo, algunha crónica nalgún xornal de Lima, a capital do Perú, onde el colaboraba, e fala xa, en particular nunha crónica fala de Francisco Miguel, cítao, e refírese a el como o meu amigo e artista ultraísta. Claro, Francisco Miguel, que dominaba o dibuxo, o realismo, que dominaba a forma, o trazo, algún crítico tense referido a el como debuxante, como dominador das liñas puras, das liñas virxes. Pero ao mesmo tempo, e aí César Vallejo acerta, claro, mi amigo ultraísta, porque o ultraísmo caracterízase, entre outras cousas, por levar a cabo un acto de ruptura coas formas canónicas anteriores, non? Explorar e abrir camiños novos na expresión artística. Por iso, Francisco Miguel é un pintor, como xa se declara no gran catálogo publicado en México no 1999, pintor entre vanguardas, non? Vive precisamente nesa tensión tremenda que vive a arte tanto en Europa como en América, esa tensión de ir á procura de algo sustancial, superar calquer tipo de tema. de tema tópico, calquer, que calquer adorno, calquer ir ao fondo do espírito á procura dunha beleza distinta e á procura, como sempre fixo Francisco Miguel na súa curta traxectoria, el non chega aos 40 anos, non? Asesínano con 37, prácticamente 37, casi 38 anos. E polo tanto, eu comparo a Francisco Miguel con García Lorca. De García Lorca tamén un inmenso poeta, un inmenso dramaturgo, tamén viu a súa vida truncada, foi asesinado polo fascismo no 1936. Que obra tería producido García Lorca se seguise con vida, un xenio da súa natureza? E o mesmo é Francisco Miguel. El foi asesinado, pero que pintura, que creación artística tería producido Francisco Miguel ao longo dunha vida normal, non? Porque tamén era outro xenio da pintura. Sí, apenas levaba 3 anos, non, en Galicia cando se produciu o seu arresto, non, no ano 1936, porque eles decidiran volver. Non sei, por que decidiron volver a Galicia, Miguel Anxo? Exactamente, non se sabe. Non se sabe, non se sabe. Non se sabe. Francisco Miguel nace na cidade da Coruña, era coruñés, de nai ferrolá, por certo, a súa nai era do Ferrol, Sira é coruñesa, eu coido que eles volven porque lles tira a terra e non calibran ben que volven nun momento moi delicado de convulsión de carácter social, política, instálanse na cidade da Coruña porque a denominada Casa da Felicidade era unha casa que alugaban para pasar os veráns. Non era a casa fixa, a casa continua, era a casa dos veráns. E, por certo, dende esa casa, dende esa zona de Liáns, pois el realiza varias obras que teñen a luz da Mariña de Oleiros, que teñen o mar que vai cara a Coruña, esa grande perspectiva mariña, e aí realiza uns óleos realmente espectaculares. Sí, esa casa viva, luminosa e alegre que se torna escura e triste, non? Tras a detención de Francisco Miguel, dicía Sira nos diarios, hai casas que morren cos seus donos e a miña morreu con Francisco Miguel, non? E foron unhas semanas de anguria tamén para Sira, non? Petando en todas as portas que podía para tentar salvar o seu home, e desde a prisión foi cando tiveron noticia do asasinato tamén do seu amigo Luis Huici, non? Foron momentos de anguria e sabendo en todo momento que en calquera momento lle podía tocar a el, non? Sí, e ademais el tiña un código establecido con Sira Alonso, como conta a propia Sira, que cando aparecía un pente na súa roupa, se lle entregaban a súa roupa ou ela accedía, pois iso significaba que o mataban, non? Que ese era un acordo simbólico que tiñan eles a paixón no sentido, se se quere, dramático, non? A paixón dramática de Sira é tremenda, porque ela intenta salvar, houbo dúas detencións, houbo algún conato previo de detención, a el en Liáns chamábanlle despectivamente o mexicano, e había sectores reaccionarios, falanxistas e fascistas que Francisco Miguel era obxecto dunha envexa, unha persoa do seu talante, unha persoa elegante, unha persoa, un artista, unha persoa republicana, unha persoa de esquerdas e antifascista como era Francisco Miguel, pois era tamén obxecto de envexa e de sospeita continua, non? O sexa, sábense. Realmente os nomes e os apelidos dos asesinos, porque foi ademais torturado, sabes que foi torturado en Meicende antes de ser asesinado en Bértoa, no campo de Morgade, onde depositaron os cadáveres del e dos outros tres compañeiros, Juan Boedo, Pedro e Andrés Pinilla, pai e fillo nestes dous últimos casos, e entón esa é a irracionalidade dos asesinos. Neste caso foron guardia civis e falanxistas, non? Sábese tamén, en fin, a traxedia. E Sira Alonso demostra pois ese amor, esa pugna, ese desexo de salvación do ser inocente. E tamén esa forza, non? Esa forza que demostrou en todo momento, tanto antes como despois do asasinato do seu home, conseguindo sacar, non se sabe moi ben como, daquí os seus fillos, non? E poderos poñer a salvo no que foi logo a súa terra de acollida, México, non? Efectivamente, porque ela sentíase insegura, non? O sea, sentíase insegura, ela aluga, é unha casa, parece ser que é unha casa dunha tía en Tordoia. Tordoia é un concello perto de Carballo, porque ela quería estar perto de Carballo, perto de Bértoa, para visitar o lugar. Sabía perfectamente onde estaba a foxa común, igual que moitos veciños e veciñas de Bértoa, e entón aí escribe a primeira parte dos diarios son os diarios de Tordoia. Non? Eu, cando lin no 1999 esa primeira parte dos diarios, fiquei absolutamente conmovido, e non só polo relato. En realidade os diarios son unhas memorias, non? Son as memorias da paixón e da traxedia de Francisco Miguel, non? E do intento de salvación física do seu marido, e de todo o que acontece arredor. Fiquei conmovido pola historia en sí mesma e tamén pola calidade literaria. Sí, eso sorprende a moitos, sí. Sorprende, e a mí sorprendeume polo ritmo narrativo. Case cinematográfico, verdade? Sí, as pausas, e crea secuencias, hai un elemento realista e hai un elemento narrativo. E o contexto tamén, non? No que se produce. O contexto, claro, ou sexa, hai citas, hai frases que sobre Carballo que son realmente interesantes. Un día de feira en Carballo, ela vén falar co crego, quere saber máis, en fin, deixounos aí un documento estremecedor, realmente, e despois xa en México escribe o diario aparte, que se coñece como diario de Actopan, que completa pois esas memorias, non? Os seus tres fillos, fai tres copias iguais, tres copias a man iguais dos diarios, e unha para cada fillo. Sí. Eses diarios foron clave para localizar os restos de Francisco Miguel e tamén dos outros tres homes que foron soterrados na mesma fosa canda el. Ti que puideches reencontrarte cos bisnetos, non? De Sira e de Francisco Miguel nese acto tan bonito de despedida na Coruña. Que supuxo para eles este reencontro co bisavó e que lles pareceu esta homenaxe que lle rende a cidade natal do seu bisavó a Francisco Miguel? Sentíronse reconfortados de algún xeito? Sentíronse moi reconfortados os netos e os bisnetos. Hai unha bisneta, Regina de Miguel, que é xornalista en México DF. Sentíronse entre a sorpresa e o agradecemento, non? Porque eles viron, e a min fixéronme partícipe desta impresión deles, viron realmente a resposta institucional, o Concello da Coruña, efectivamente a Asociación de Recuperación de Memoria Histórica, que levou a cabo a exhumación, toda a xente que formamos parte dunha equipa de investigación e de apoio, E a propia veciñanza, o Concello de Carballo, por suposto, o Concello da Coruña, a Deputación. Entón viron realmente que había unha vontade clara de recuperación, de pór en valor definitivamente a figura de Francisco Miguel e de levar a cabo un acto de xustiza, un acto de reparación, de dignidade, que é soterrar os seus restos no cemiterio de Santo Amaro, a carón do mar, a carón a poucos metros da tumba de Manuel Murguía, que foi o lugar que eliximos e que finalmente foi aprobado. Por lo tanto, é unha satisfacción e un sentimento de por fin descansa dignamente e por fin é recoñecido e se fai xustiza con Francisco Miguel. Pois Miguel Anxo Fernán Vello, moitísimas grazas por axudarnos a percorrer os mundos de Francisco Miguel. Grazas por pasarte pola Ferida Aberta no 36, unha aperta. Moitas grazas, unha aperta. A despedida de Francisco Miguel coincide coa reedición por parte de Alvarellos dos diarios de Sira Alonso, publicados por primeira vez por A Nosa Terra no ano 2000. Un testemuño íntimo onde relata pormenorizadamente as circunstancias que rodearon o arresto e asesinato do seu home e o posterior exilio da familia a México, pero que tamén son unha crónica da represión exercida polos fascistas na cidade da Coruña. A noite era escura. Unha nube negra en forma de montaña cubría parte do ceo. O mar amosaba enormes cataratas de branca escuma que producían as ondas ao bateren nos cantís. Amencer do día 2 de agosto. Á porta da miña casa, un home, ao que nin por escrito son quen de nomear, emborca con moita presa nos meus oídos estas palabras. Teño orde de deter a Francisco Miguel, que saia aquí de contado, porque de non ser así, vereime na obriga de entregalo ás 8 da mañá no cuartel da Garda Civil de Oleiros. Alborece o 4 de agosto e con el as malas novas. As mulleres do mar van cara á praia de Bastiagueiro onde aparecen 6 cadáveres. Aínda tiven valor para virar a cabeza, para mirar por vez derradeira as mulleres enlouquecidas abrazadas aos cadáveres dos seus maridos e dos seus fillos, asasinados pola máis terríbel inxustiza. Hoxe ás 2 da mañá levaron 15 prisioneiros. Dos 15, 14 quedaron mortos no monte de Bens e un tivo que presenciar como acababan coas vidas dos seus compañeiros e esperar a súa vez. Só un sufriu o castigo máis inhumano que se lle pode dar a un home. Ese son eu. 6 días non son nada, pero para min, atormentada pola incerteza, foron días interminables. Nin nos cuarteis da Falanxe nin nos da Garda Civil me daban razón do que fixeran con Francisco Miguel. Ti virás un día, como veñen aquí preguntar polos seus infinidade de mulleres, e han de enganar o mesmo ca elas. Non che dirán onde me levan. Se algún garda che dá xunto coas miñas cousas iste peite, poño isto como marca pra dicirche que corro a mesma sorte que os que desapareceron estes días. Estas palabras vólvense realidade e as mans dun garda depositan nas miñas o sarape con que se cubría Miguel, dous libros e o peite que me anunciou toda a trista verdade. O eco repite as miñas palabras alá no calabozo. Que fixestes con Francisco Miguel? Número 29. Nome e apelidos Francisco Miguel Fernández Díaz. Na vila de Carballo, provincia da Coruña, ás 17:15 do día 5 de outubro de 1936, procédese a inscribir a defunción de Francisco Miguel Fernández Díaz, de 36 anos de idade, natural da Coruña, provincia da Coruña. Francisco Miguel faleceu dun colapso cardíaco no punto chamado Campo de Malgade, do lugar de que, de arriba da parroquia de Bértoa. Asinan o xuiz e máis as testemuñas. Son estes algúns fragmentos dos diarios de Sira que podíamos ler por primeira vez no ano 2000 e que, como dicíamos, acaban de ser reeditados por Alvarellos. Desa primeira edición encargouse a xornalista Carme Vidal. Carme, que tal? Benvida. Hola, que tal? Ben. Bueno, antes de nada, como chegaron ás túas mans estes diarios? Por casualidade casi, non? Nesa altura abrírase a exposición de Francisco Miguel en Madrid, no Círculo de Belas Artes, e esa exposición que viña feita en colaboración tamén coa Casa Frida Kahlo e Diego Rivera, traía no catálogo unha parte dos diarios de Xil Alonso. Nós limos, daquela a Nosa Terra tiña xornal e tiña editorial, limos ese texto e pareceunos extraordinarios. Entón, empezamos a intentar contactar coa familia para ver se había máis texto e si se podría publicar, porque daquela comezaba a saír a colección Mulleres, que estaba destinada a ofrecer pois biografías de mulleres galegas. Tivemos a sorte de dar con Juan Ramón, co fillo de Francisco Miguel e Xira Alonso, e sí, había máis texto, había dous cadernos, e el concretamente estivo sempre disposto a que se publicasen os diarios da súa nai. E tamén aí se dá unha feliz coincidencia que a exposición de Francisco Miguel volve á Coruña, vén á Coruña, e coincide coa saída, coa publicación dos diarios de Xira Alonso. Non? Xira xa non vivía cando se editaron os seus diarios, pero que supuxo para a súa familia, en concreto para os seus fillos, a edición deste traballo tan singular? Juan Ramón sempre nos trasladaba a felicidade que supuña pois ver a exposición do seu pai aberta na Coruña, na súa cidade, e ver os diarios da súa nai publicados. El lembraba que pouco despois do asesinato, antes de que Xira marchase para o exilio, Xira intentou abrir unha exposición de Francisco Miguel na Coruña, no centro da Coruña, pola zona da Mariña. E alí, esa exposición, para que ela pedira permiso oficial, non? Xa estamos falando de xa o franquismo, xa despois do golpe militar, a ela deranlle permiso, pero cando foi a abrir a exposición viñeron pois as forzas represivas, digamos, pecharon a exposición e déronlle a ela un golpe na cara que o fillo lembraba que a cicatriz na cara quedara durante moito tempo, non? Entón, había unha carga simbólica moi grande nese feito de pechar a exposición que Xira intentou abrir. Entón, que volvese esa obra por primeira vez despois de tantísimos anos, máis de 60 anos, por primeira vez a obra expoñerse na súa cidade e o libro, as memorias, o libro publicado, pois para Juan Ramón era un motivo de felicidade. El decía que era como traballo feito, non? Como a materia pendiente xa realizaba. Como pechar o círculo, quizáis, non? Exactamente, exactamente. El tiña a sensación dunha misión que tiña que cumprir e que con eses dous feitos, pois o conseguira, non? Infelizmente, Juan Ramón morre prácticamente ao recibir o libro de Xira Alonso en México, e pouco despois morre, e eu tamén tiven esa sensación de que Juan Ramón morría con esa materia que tiña pendiente pois feita. Con esa serenidade. Exactamente, con respecto a esa memoria dos seus pais, non? Claro, que falamos duns diarios que Xira escribe en dous tempos, non? O primeiro no ano 38 en Tordoia, no que narra, como dicimos, con detalle a detención e execución do seu home, unha segunda parte en México xa, no exilio en México no 45, onde relata como ele e os seus fillos conseguiron escapar de España e buscar acubillo, bueno, primeiro en fueron a través de Lisboa e logo chegaron a México, non? E aínda que puidéramos pensar, bueno, non sei que che parece, Carmen, que os escriba a modo de desafogo, de catarse ante a perda da parella, e hai unha clara intención de contar, de deixar constancia, de acreditar a barbarie que se cometía non só co seu home, senón tamén con toda a sociedade, non? Esa interpretación da literatura memorialística como catártica, como unha literatura de desafogo, de botar fora a dor,. Pois evidentemente sí que ten sustento, non? Ten razón de ser, e posiblemente no caso de Sida sí que se dese esa causa, porque Sida pasa un proceso de moita angustia e un proceso que o fillo lembraba como depresivo, non? De non falar con ninguén, de non saír do cuarto, de non querer nin siquera comunicarse coas persoas as que máis quería, non? É posible que ese feito se producira á hora de escribir os diarios. Pero eu non teño dúbida, tal como están escritos, de que Sira quere facer crónica, quere deixar memoria, quere contar o que pasou, algo que se non chega a ser por Sira non coñecemos, non sabemos como foi todo ese proceso, non? Ese proceso máis de acaban de prendelo, levárono a tal, fun a visitalo, intento salvalo, e hai outro elemento que ademais é clave neste momento, non? Descubrir unha fosa común moitas veces é complexo, non? Neste caso había indicios moi claros de que a fosa estaba onde finalmente se atopou, pero buscando no texto de Sira, cun buscador no texto dixitalizado, podemos ver que até 7 veces Sira coloca o topónimo Bertoa no seu texto, é dicir, ela identifica o lugar onde está enterrado Francisco Miguel. Agora, cando se atopan os restos finalmente, cando se enterra con ese nome, non? Con esa lápida, que é un monumento, en definitiva, tamén no cemiterio de San Amaro, pois eu non puiden deixar de pensar que esa teima de Sira en sinalar o sitio, pois tal vez tivera tamén como obxectivo pois que alguén algún día abrise esa fosa, localizase os restos de Francisco Miguel e lle dese finalmente sepultura, non? Eu creo que os diarios son, á marxe dese exercicio terapéutico casi, son tamén un traballo memorialístico e de xustiza coa figura de Francisco Miguel. Ademais, chama a atención tamén un momento, como relata o momento no que se produciu a sublevación, cando a cidade da Coruña foi tomada polos fascistas, as que ela se refire como ese fato de víboras, non, que andaban rondando na súa casa esperando o momento de delatalos, non, e de que o colleran e o levaran preso, non, e como esa desesperación o ver tamén a esas mulleres que apostadas diante do cárcere da Coruña, non, e que non se separaban dalí para evitar que os seus homes, os seus fillos, os seus irmáns foran sacados de noite para seren paseados, non? Eu o que teño claro é que este texto, ademais do carácter, pois eso, de crónica, de documento que nos dá razón dun tempo, dun momento de represión brutal, é un texto literariamente fermosísimo, o sea, e de moita calidade literaria, porque ás veces eu a marxe, eu despois de que foi a publicación dos diarios, tiven a sorte tamén de publicar un libro memorialístico de Mercedes Núñez, Cárcere de Ventas, e a partir de aí comecei a estudar o que son os textos de memoria escritos por mulleres, non? No, ás veces vémolos como documentos de carácter histórico, memorialístico, pero con certo prexuicio mesmo, pois non lle damos o valor literario que algúns destes textos teñen. E neste caso, eu, indudablemente para min, é unha obra cunha calidade literaria brutal, utiliza metáforas, reflexa momentos, traslada sensacións, é un texto que evoca medo. Ti les os diarios e tes medo, tes horror, eres capaz de sentir o que ela concretamente sinte, esa impotencia cando intenta salvar a Francisco Miguel e ve que non pode, non non o sei, eu convido sempre a súa lectura. Hai un momento, por exemplo, espectacular na que ela fala das mulleres dos mariñeiros que. As que, bueno, pois o goberno, a estrutura administrativa do franquismo intenta nun momento pois, darlle unhas axudas polos seus homes que morreron e elas e danlle uns colchóns. Entón elas tiran os colchóns ao mar e aparece pois, a ría cos colchóns flotando. É un episodio realmente moi visual tamén, moi de que podes imaxinalo, é un episodio do que nunca sentimos falar, que ela conta con esa desa maneira tan literaria. Os diarios son tamén, eu sempre os vin como materia para un posible guión cinematográfico casi, Sí, seguramente. Non? Por todo eso que ti dis, polo que vemos, non? Por esa tamén forza visual que ten e por esa historia tan intensa, no, que relatan. Esa linguaxe, esas estruturas tan ricas, esas múltiples referencias a outros autores, non? Fala moitas veces de Rosalía de Castro, uns diarios que evidencian desde logo a capacidade creativa desta muller que, a pesar da súa bagaxe cultural que se desprende destas páxinas, permaneceu silenciada durante anos, non, Carmen? É a lousa do franquismo que durou durante tanto tempo. Eu sempre falo das descubertas, non? De que tantísimo tempo despois continuamos facendo descubertas de dicir, ah, pero quen era esta persoa? Pois descubrimos que esta persoa tal. Un pouco así pasa con Francisco Miguel e con Sierra Alonso, porque de Francisco Miguel, sendo un artista, pois como agora estáse demostrando, está quedando á vista, hai críticos, hai estudiosas que están analizando a súa obra e a súa traxectoria creativa, é un artista que merecía estar na nosa historia plástica, non? Pero non estaba, ninguén coñecía a Francisco Miguel na Coruña, por exemplo, que era a súa cidade, e con Sierra Alonso acontece o mesmo, son dúas persoas que desaparecen completamente. A marxe do que é a calidade das súas obras, da obra de Sira, que ahora se está descubrindo grazas ao traballo dun profesor que imparte aulas na Universidade de México e alí está mergullándose en publicacións e demais, está descubrindo máis obra literaria de Sira Alonso, concretamente relatos, non? Relatos escritos por ela. Pero digo eu que ademais do que é a obra literaria e obra plástica de Sira e de Francisco Miguel, hai unha biografía, hai unha historia, hai unhas traxectorias vitais e personais que son completamente extraordinarias, son dúas figuras pois modernísimas, atrevidas, de vanguarda, que saen da Coruña e pois percorren distintas cidades do mundo, pois atopándose con artistas, con intelectuais de primeira liña, no? Pois sabemos desde Siqueiros hasta Alejo Carpentier, por citar só dous nomes, non? Entón, eu creo que eso é a descuberta deles dous, é o recoñecemento do seu traballo e son figuras que temos que recuperar con tantas outras que tamén cómpre ir, como decía Luis Xoán, esa palabra que tamén a mí me gusta moito, ese concepto de desconxelar, non? Sí. De desconxelar as persoas, el falaba de desconxelar as persoas que marcharon para o exilio e que na terra se esqueceron, non? Entón, eu creo que ese concepto, pois, o teu traballo tamén contribúe a iso, non? A desconxelar e a recuperar a memoria destas persoas. Ti que estudiaches en profundidade a Sira, que significou Sira no proceso de creación de Francisco Miguel como artista e que supuxo despois da desaparición del en canto a responsable de manter o seu legado, non? A ver, é complexo, non? É complexo saber hasta que punto están unha persoa inflúe na outra, non? Ou hasta que punto pois, hai esas pontes, non? Esas pontes entre as dúas. Hai un elemento fundamental que é a plena confianza de Sira Alonso na obra de Francisco Miguel. E isto en que se nota? En que, por exemplo, Sira é Forma parte dunha familia da burguesía da Coruña, da burguesía do centro da Coruña, a burguesía comercial, e decide abandonalo todo para facer vida con este artista e ir a París, ir a Cuba ou instalarse durante moitos anos en México, compartindo vida con artistas do momento, non? Eso só se fai se hai unha confianza plena na obra e na vida da outra persoa, non? Isto sí que se dá. Logo hai outro elemento. Durante todos os anos que conviven, a cantidade de retratos que Francisco Miguel fai a Syra Alonso é elevadísima. El fai muitísimos retratos, fundamentalmente retratos a lápiz, non? De liña, que se adiviña, é fácil recoñecer o rostro, que era un rostro así anguloso de Syra Alonso, incluso bastantes desnudos, non? Que tamén é algo moi pouco usual no momento que se desen desnudos de persoas que se recoñecen, vaya, había desnudos e demais, pero de persoas que sabemos quen son, como é este caso, pois non hai tantos, non? Eso tamén dá a idea do carácter revolucionario e libre que tiña esta parella, non? E eso sí é certo, o sea, Francisco Miguel fai moito retrato de Syra, Syra apoia a carreira artística de Francisco Miguel, e cando matan a Francisco Miguel, fíxate que antes de marchar para o exilio, unha das últimas iniciativas que ela ten na Coruña é abrir unha exposición de Francisco Miguel. E a veces podíamos pensar que o obxectivo tamén era conseguir fondos para marchar para o exilio cos tres fillos, non? Porque ela podía ir así vender obra e conseguir marcharse para México. Pero mesmo ela faise esa pregunta, non? Ela di, que estou facendo? Para que? Para vender obra, para que se recoñeza, cuestiónase cal é o obxectivo, pero o que sí está claro que ela quería que unha vez asesinado Francisco Miguel, que a súa obra se recoñecese. Eu aí si non teño a máis mínima dúbida de que ese era un dos seus obxectivos naquel momento. E como ves, Carme, a homenaxe que se lle fixo a Francisco Miguel na Coruña? Crees que é unha forma de reparación, en certo modo? Entérrase a Francisco Miguel casi 90 anos despois do seu asesinato. Isto é brutal. Durante 90 anos ese pintor, ese artista, ese home, non, comprometido co seu tempo e cun ideal de liberdade e de xustiza, pois estaba como tantos outros, como tantas outras, nunha fosa común. Por primeira vez ten nome e apelidos o lugar onde está enterrado. Entón, ese retraso tamén fainos pensar a nós mesmas como sociedade tamén, non, que estar enterrando mortos, pois eso, con 90 anos de diferencia, non? A verdade que é terrible. Desde logo que sí. Pois Carme Vidal, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe na Ferida Aberta no 36. Unha aperta, Carme. Grazas a ti por todo. Os datos que aparecen nos diarios de Syra foron claves para localizar os restos de Francisco Miguel en Carballo en setembro do ano 2023. Estaban xusto onde Syra relatara, en Bértoa, xunto aos corpos de Juan Boedo Pardo, Andrés Pinilla Fraga e o seu fillo de 21 anos, Pedro Pinilla Calvete. O arqueólogo Serxio Castro, da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, encabezou estes traballos. Que tal, Serxio? Moi boas. Que tal? Non sei que sentides as persoas que de algún xeito non estades involucradas neste tipo de investigacións cando por fin conseguides entregarlle os restos das vítimas aos seus familiares. Bueno, dende logo sentimos que o país é un pouco un lugar un pouco máis xusto, e que dende asociaciones civís como a nosa, que non reciben ningún tipo de subvención pública e que rexeitamos porque pensamos que non é a forma de facer estos traballos, porque as dereitos humanos hai que garantilos, non subvencionalos. Entón, para nós é como facer. un país un pouco máis xusto, non? E unha forma tamén de pechar vellas feridas, non? Que non sei se se chegan a pechar de todo, non? Tendo en conta toda a mochila que hai detrás, non? Sí, a ver, penso que para as familias, polo xeral, é moi reparador, autorreparador, porque, como quen di, porque é unha reparación que son as propias familias as que as fan, ca nosa axuda, pero en realidad é un proceso de autorreparación en o que estiveron moitos anos solas, sen axuda de ninguén, nin ningún tipo de institución, que nós simplemente axudamos económicamente co traballo e o capital humano de todos os voluntarios que forman parte da asociación a levar a cabo. E que realizades un traballo esencial. Eu quería rememorarme aquel 21 de setembro do ano 2023, cando apareceu o primeiro dos corpos que buscabades en Bértoa, en Carballo. Como foi aquela intervención? Como se chegou ata ese lugar en concreto? Bueno, en concreto, nós tiñamos a información aportada polo acta de enterramento da parroquia, que poñía que esa fosa común estaba á esquerda, ao lateral esquerdo na entrada do cemiterio, e a maiores polos diarios de Sira Alonso. Son uns diarios super valentes e super fortes para a época, fruto dunha muller ultralúcida que a pesar de toda esa loita, ese pesar que tiña que ter pola desaparición do seu marido, tivo os pés de plomo como para levar a cabo esa investigación, e gracias aos datos que ela recolle neses diarios podemos acceder á información que estaban nesas causas ou arquivos da Garda Civil que hoxe en día non se conservan, e que tamén apuntaban a ese lugar de enterramento dentro da parroquia de Berto. E no momento en que abrides a foxa, en que estado se atopaban os cadáveres? Bueno, atopábanse no mesmo estado que estaban descritos nesa causa, no, e que recolle ela nos diarios, que falaban de que os corpos estiveran 3 días á intemperie antes de que os veciños se atreveran a darlle sepultura, porque sempre os deixaban tirados os represores fascistas nas carreteras, nas estradas, non? Sí. Entón atopábanse con síntomas claros dunha morte violenta, con evidencias de que estiveran os corpos todos eses días á intemperie. E a maiores tamén, un dato que tamén coincidía con esa historia previa que tiñamos, que era que supostamente o párroco daquela época fixeron a esmola xunto cos veciños para mercarlle 4 caixas de madeira a eses corpos para darlle unha sepultura o máis digna posible, non? A historia era certa, nós íbamos con prudencia porque podía ser que realmente non foran 4 caixas de madeira e que estiveran simplemente botados os corpos en terra, pero efectivamente sí, tamén encaixaba esa historia, eran 4 caixas de enterramento, 4 ataúdes, cada un distinto, porque claro, o carpinteiro collería as 4 caixas que tería disponibles naquel momento. Claro. Foron as que se usaron. Moito se ten falado anos atrás sobre a posibilidade de que a Francisco Miguel lle cortaran as mans, ao final non hai nada de eso, non? Non había eses símbolos eses síntomas de tortura, non, dos que se falaba antiguamente. No, nós sempre temos que ir con moito cuidado con estos datos porque realmente cando toda a tradición que temos é oral ou maioritariamente oral, pode desvirtuarse, por así dicilo, o relato, non? Ou modificarse ao longo dos anos. Entón, nós con eses datos somos moi cautos e a realidade é que tiveron mortes violentas, con totalmente ilegales, sen ningún tipo de dignidade, pero xusto o tema das mans é un dato que non era así. Que non se asusta a realidade, estaban, cada un deles estaba cunha ferida de bala no cráneo, co proxectil aloxado no cráneo. Un deles en concreto tiña 5 proxectís máis ao longo do corpo, que supoño que foi porque cando o sacaron do cárcere da Coruña xunto cos 3 compañeiros sabía ben o destino que Que tiña por diante, seguramente descargouse contra os captores ao longo do camiño ata chegar a Carballo. Posiblemente. E había algún resto identificativo, algún elemento identificativo, algunha prenda ou algo No, que vos axudara a identificar a cada un deles? Non, en principio evidencias así tan determinantes non. O que sí sabíamos que eran catro personas as que buscábamos, catro personas que estaban en caixas, catro personas que estaban en caixas tamén neste caso, que tivera unha morte violenta confirmada polas evidencias balísticas. Para nós chegaba para dar por feito que son eles, simplemente faltaba o análisis antropolóxico e xenético, que foi o seguinte paso. Foi sinxelo realizar esa análise identificativa, esa análise xenética, contabades, supoño, coa colaboración das familias, por suposto. Sí, por suposto. Sí, como ben digo, os datos todos encaixaban co relato anterior, entón simplemente era un traballo a realizar que realizouse e puídose certificar que eran eles. O único problema que nos atopamos neste caso, en concreto, foi que houbo unha negativa por parte do párroco de Bértoa, que non ten nada que ver co arzobispado de Santiago, que sí que nos permitía actuar na fosa común, pero ese é o principal problema ao que xa ten os familiares deste país, que por moito que se falen de políticas de memoria, son políticas de memoria ineficientes que siguen sin protexer as familias porque están totalmente vulnerables en todo o proceso, no sentido de que un párroco pode querer ter que dicir algo no proceso de búsqueda dunha persona, máis cando nós presentamos o plan e sabía perfectamente que nese lugar non había enterramentos sinalados e que non iba a afectar a nosa intervención a ningún enterramento que houbera no cemiterio, máis que o que nós buscábamos. E bueno, chegou alí vociferando, e bueno, eso son indicativos precisamente da inoperancia dun Estado español que sigue sin protexer as vítimas e que teñen que aturar que despois de tantos anos de ter a seus familiares desaparecidos, aínda por riba teñan que aturar que o día que poden por fin iniciar os traballos de búsqueda chega alí un párroco pensando que ten máis poder do que realmente ten, vociferando e maldecindo o que nos estamos facendo alí. Cando a Francisco Miguel apareceron os corpos de Juan Boedo e de Andrés e de Pedro Pinilla, non? Quen eran estas persoas, Serxio? Estas personas eran personas humildes e traballadoras e que o único delito que fixeran foi ser sindicalistas e facer pensar que o mundo podía ser un lugar mellor e con maior liberdade. Ese era o único delito que tiña ás súas espaldas. Desde a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña levades moitísimos anos traballando na recuperación destes corpos, non? Tentando pechar eses círculos, non?, que se abriron no ano 36 en moitos casos, non? Non sei se levades conta de cantos tedes xa identificado durante todos estes anos, Serxio. No, nós os números non son algo que teñamos tan presente. En canto a contabilidade, nós somos unha asociación que traballamos a nivel estatal, digo pola puntualización da Asociación para a Recuperación da Memoria da Coruña. Eu vivo na Coruña, pero a asociación é a nivel estatal, sí. É a nivel do Estado español. Entón os números son cifras que non sei ata que punto terían sentido estar contando os corpos recuperados. Dende logo, si podemos falar dun porcentaxe identificados bastante elevado que é o noso fin último, non? Poder entregarlle individualizadamente os corpos a cada un das familias para que poidan elixir onde darlle sepultura digna. E pola experiencia que levas acumulada durante estes anos, non sei se ves puntos en común, non, en todos estes casos, si ves un manual represivo por parte dos fascistas que se levara a cabo en todos estes crimes atroces que cometían e en que estado quedaban as súas vítimas? Non sei si podemos sacar algunha conclusión ao respecto. Sí, obviamente cada zona ou cada lugar de España tiña unha tipoloxía diferente de fosas comúns, pero dende logo a forma de actuar cando ti analizas dende dentro, e ademais con todos os anos que nós levamos traballando, sí que entendes que era totalmente un plan orquestado de terror e de represión, que tiña un fin último que era eliminar. todo tipo de pensamento democrático no Estado español. Por moito que haxa xente que diga que simplemente era unha loita entre irmáns, eso é un relato totalmente falso, era unha loita dunha ditadura dun estado fascista contra todas as ideas que puderan traer algo de liberdade. E non sei se tamén atopades signos de ocultación por parte dos verdugos, non? Ou de ocultación dos seus crimes, cando abrides esas sí, foxas. A ver, simplemente atendendo ao propio relato desta fosa, cando ti atendes a historia, eles estaban no cárcere da Coruña, son trasladados ata Berto, ata Carballo, que é unha Hai unha distancia, hai unha distancia. É unha distancia bastante grande, máis para naquela aquela época. Sí. Sí, entón, a única intención que podía ter iso era totalmente a deslocalización dos corpos para unha maior crueldade, que era que as familias non puideran atopalos incluso despois de mortos, claro. Pois Serxio Castro, arqueólogo da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, moitas grazas polo teu traballo e grazas tamén por querer contárnolo aquí na Ferida Aberta no 36. Grazas e unha aperta, Serxio. Nada, gracias a vos por dar o espacio. A recuperación dos restos de Francisco Miguel e a reedición dos diarios de Sira volveron poñer no foco esta singular parella que chegou a ser moi coñecida nos círculos artísticos da época e que permaneceu durante anos silenciada. Temos connosco a Carlos López Bernárdez, historiador de arte e académico. Carlos, moi boas. Hola, boas tardes, que tal? 89 anos despois parece que chegou o momento, non, de facerlle xustiza a Francisco Miguel. Pois parece que sí, estamos no mes en que por fin vai ser enterrado de maneira formal e con un trato solemne, non?, na Coruña, os restos del, e polo tanto sí, parece que é un momento adecuado, o contexto, o recente xornada dedicada polo Consello da Cultura Galega, van nesa liña, non? <laughs> Quería repasar un poquiño a traxectoria de Francisco Miguel. Estamos falando dunha persoa que naceu na Coruña durante os últimos coletazos do século XIX, que desde moi novo comezou a amosar os seus traballos nas principais revistas de arte, non? Estou pensando, por exemplo, en Ronsel ou en Alfar, en revistas nas que tamén colaboraron outros coetáneos como Álvaro Cebreiro, como Luis Huici, como Ángel Xoán, non? Que significou esa etapa? Como podíamos definir os traballos realizados por Francisco Miguel nesa etapa? Ben, nese momento, que os anos que arredor do ano 20, 23, non? Temos un artista moi novo, é dicir, el naceu en 1897, polo tanto, tiña 20 e poucos anos, non? E participa dun tipo de linguaxes que están circulando nas revistas artísticas nesa altura, fundamentalmente vinculadas ao que se denomina ultraísmo, non? É dicir, un movimento que en principio é un movimento poético, literario, pero que ten un, digamos, un correlato plástico, non? Que é un tipo de linguaxes que, de alguna maneira, mesturan ou utilizan referentes que teñen que ver con elementos vanguardistas, é dicir, pinceladas do cubismo, do futurismo, mesmo fórmulas que teñen que ver con o expresionismo, de maneiras moi dinámicas fundamentalmente, non? Ese tipo de ilustración que é o que podemos ver na obra del, como na obra de outros artistas galegos nesa altura, penso, por exemplo, en noso amigo Luis Huici, tamén asasinado no 36, que teñen bastante proximidade unha a outra nos primeiros anos 20, non? Na revista Vida, na Coruña, na revista Casa América Galicia, que logo se chamará Alfar, tamén unha revista interesante que se chama Luz, no que Huici tamén fai un tipo de deseño moi atractivo, é dicir, nese momento estarían este tipo de obras, non? É dicir, que son obras que teñen un pouso vinculado ao vanguardismo que se divulga nas revistas europeas. Deses anos. E pronto el vai completando a súa formación e hai, digamos, dous momentos e dous lugares claves, non? México por un lado e por outro lado Francia, non? Onde entra en contacto tamén coas vanguardas europeas, non? Sí, el evidentemente coñecía esas vanguardas desde a Coruña perfectamente por, bueno, ou con un coñecemento importante, porque o núcleo dos seus amigos, o núcleo que vai realizar a revista Alfar, é un núcleo de intelectuais, artistas moi informado e ademais moi pendentes, moi interesados por esas prácticas, tanto no aspecto literario como no aspecto plástico, vinculadas a movementos vanguardistas. É certo que é moi importante a estadía de el con Xira e co seu primeiro fillo en París durante máis dun ano, no ano 23, e polo tanto, pois, obviamente, pois, unha estadía dese tipo que é bastante prolongada é importante. Ademais, en París vai asentar o coñecemento de personalidades artísticas, vai escribir sobre arte para enviar textos a Alfar, fundamentalmente, e vai aprender unha técnica de traballo artístico con tecidos, o batik, que logo vai expor en Galicia e en Madrid, e mesmo en América despois. É dicir que sí que é un momento importante, sí. E digamos que supón un punto de transformación quizáis na súa traxectoria vital e profesional esas estadías, Carlos. Seguramente influíu moito. Que ocorre que ademais coincide de maneira moi acompasada con un proceso de evolución estética que se pode percibir perfectamente na revista Alfar, non só nel, sino en moitos dos colaboradores de Alfar, que é o paso desas fórmulas de carácter vanguardista que son herdeiras en realidade da arte europea dos anos 10, cara a un tipo de arte máis figurativo do que se denomina habitualmente o retorno á orde posvanguardista, non, dos anos 20, que se pode percibir en artistas moi coñecidos a nivel internacional. Por pór o nome de Picasso é moi claro, non, nese momento, non? Que ya Cocteau definiu como volta ao retorno á orde, non? Que así é coñecido. É dicir, un tipo de figuración renovada que é herdeira desa vanguarda, pero que ten fórmulas modernizadas, non? É dicir, e que en Francisco Miguel percíbese perfectamente ese paso e que no seu caso vai dar lugar a un tipo de estética moi próxima ao que se denomina realismo máxico, é dicir, a un tipo de figuración que así o definiu un crítico alemán nos anos 20, Franz Roh, como realismo máxico, e que no caso de Francisco Miguel é moi claro esa proximidade estética. E a pesar dese percorrido creativo, sen embargo, un autor pouco coñecido, podíamos dicir, non sei se me equivoco, non? Parte da súa obra puídose ver aí algo máis de 25 anos na Coruña, naquela exposición do Quiosco Alfonso, pero pouco máis, non? Onde podemos ver os seus traballos a día de hoxe? Ben, pois neste é certo, efectivamente pouco coñecido porque non está representado nos nosos museos. O seu asasinato provocou tamén que un silenciamento e un descoñecemento da súa obra, o esquecemento, non? Pero hoxe existe, hai unha exposición na Coruña, é dicir, está aberta na casa de Casares Quiroga, no que se pode ver un cartafol de 30 debuxos del que el fixo en México en 1930, e tamén un retrato de Xira moi interesante dese período mexicano tamén. Nos nosos museos non hai moita obra del, ou case non hai obra del, hai apenas un par de que eu coñezo en Galicia. O Museo de Belas Artes ten un debuxo del, un retrato de Cebreiro do seu amigo, e o Museo Carlos Maside, hoxe tan maltratado. En Sada ten tamén un debuxo, porque Luis Seoane con Isaac Díaz Pardo querían que estivese representado, conseguiron, aínda que fose unha pequena representación no seu discurso museístico, cando fixeron o museo, quixeron, obviamente, que Francisco Miguel estivese representado. Seoane coñecía o traballo del de antes da guerra e fala moi ben de correspondencia, non, da obra de Francisco Miguel, é dicir, e reivindica o seu legado. Pero pouco máis, non hai obra del en museos, hai obra en coleccións privadas, e tamén hai algunha obra no mercado, hai unha obra importante nun museo mexicano, o retrato de Dolores Olmedo, que está no Museo de Dolores Olmedo. Na Cidade de México, pero non hai, realmente non está representado nos museos e iso evidentemente pois non favorece o coñecemento da súa obra, claro. Non sei se sería preciso quizáis un estudo a fondo, unha catalogación completa da súa obra, non?, que permaneceu silenciada. Sí, bueno, a catalogación será complicado de momento, pero obviamente será preciso ir dando pasos, como facer algún proxecto expositivo importante que poida reunir o que e polo tanto un proxecto expositivo pode estimular que se vayan coñecendo máis obras, estudios sobre a súa obra, efectivamente, sí. E garante do seu legado sempre foi a súa viúva, non? Sira Alonso, que se encargou persoalmente de coidar e divulgar o traballo do seu home, non? Sí, sobre todo encargouse de que a memoria del estivese viva no diario, nos diarios dela extraordinarios, non? Que acaba de ser reeditado e que fixo que a memoria de Francisco Miguel estivese aí presente, non? Ou se retornase coa publicación do seu diario hai 25 anos. Creo a publicación xa falecida Sira, cando A Nosa Terra editou, por mor do labor de Carme Vidal e de Anxo Sumai, como editora e traductora, non, dos diarios, que foi, bueno, pois un paso moi importante para o coñecemento dos dous, claro. Sira, ademais, é unha figura intelectualmente moi interesante tamén. É moi potente tamén, moi potente, non? Sí, por suposto. Despois de tantos anos, non, do pasamento de Francisco Miguel, agora que podemos mirar con perspectiva, non, un pouco o seu traballo, non sei que pouso, que influencia deixou nos autores que lle sobreviviron. Ben, para min é evidente que o coñecemento da obra del, cando el volve de México vía Cuba, por certo, a Coruña, pasando un ano en Madrid primeiro, no 34, cando no 35 está de novo na Coruña, a obra dese período, tanto mexicana como galega dos últimos anos, ciertos anos 30, digamos, del, ese tipo de figuración de realismo máxico, tivo que ter un impacto visual moi grande. Temos algún testemunho de críticas do momento interesante do ano 35, por exemplo, na Coruña, na exposición que fixo no ano 35. Creo que influiu moitísimo na obra de Urbano Lugrís. É dicir, a obra de Urbano Lugrís creo que ten débedas clarísimas coa obra de Francisco Miguel. Urbano Lugrís, que nos anos 30, pois era un mozo na Coruña, non? É dicir, que, polo tanto, coñeceu seguramente a obra de Francisco Miguel. E que se pode percibir cando un ve algúns dos cadros de Francisco Miguel con esas xanelas abertas, naturezas mortas no primeiro plano, que por outro lado en outros contextos europeos tamén aparece, pero que logo Urbano Lugrís vai reformular, non? Na posguerra. Eu creo que sí que hai unha influencia clara na obra de Francisco Miguel na obra de Urbano Lugrís, sí. Pois Carlos López Bernárdez, moitísimas grazas por axudarnos a comprender a obra de Francisco Miguel. Grazas e unha aperta moi forte. Moitas grazas a vós. A ferida aberta no 36. Un podcast de Nuria López. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos neste capítulo especial que dedicamos a Francisco Miguel e a Sira Alonso. Grazas especialmente a Carlos, a Serxio, a Carme e tamén a Miguel Anxo por acompañarme neste capítulo. Quería trasladar tamén o meu agradecemento especial a Carmen García Rodeja da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, non só polo traballo que desenvolve esta organización, senón tamén por axudarme a confeccionar este programa. Grazas tamén a Fernán Macorni, que me acompañou na locución. No vindeiro capítulo percorreremos espazos de Galicia que aspiran a ser recoñecidos tamén como lugares de memoria. De Ferrol, o que está na memoria da xente, pois que era a cidade militar, cuna de Franco, e lugar pois emblemático nese aspecto, como base militar, que vence aos obreiros, non? Nese aspecto queda a historia, claro, que como unha cidade. conservadora e antidemocrática, cando en realidade non é así. Presentaremos esa formalidade para que seña recoñecida este vello cárcere, este edificio que leva a memoria de todos os lugueses e luguesas que sufriron a represión, a dictadura, pois para dignificar o seu nombre en primeiro lugar das persoas que aquí sufriron esa represión e en segundo lugar porque consideramos que é un edificio que merece ese recoñecemento. O Campo Dragón é o maior exemplo da violencia sumarísima que seguiu o franquismo e o exército sublevado dende o comezo. De feito, o Campo de Aragón, bueno, foi o punto onde máis execucións houbo en toda Galicia. Entregamos a solicitude cas firmas dos familiares das 90 persoas alí soterradas que sufriron prisión na cárcel de Celanova, bueno, que é o convento que os sublevados o acondicionaron como cárcel, e despois a todo o que supón o cementerio en sí. O que se pediu dentro do Concello polos informes do Instituto Cornide foi a Casa Casares, a Casa Cornide, pero tamén o espazo en conxunto o entorno da Torre de Hércules, vale? Porque aí é un lugar, evidentemente, de fusilamento, é un lugar de execución de penas e de represalia e de represión, que é visualizado en tres monumentos nese mesmo entorno, tres monumentos, non dous, ningún, tres monumentos feitos en etapas distintas, non? O cárcere, de feito, non solamente vamos a pedir que se declare como lugar de memoria democrática, sino que ademais estamos a promover a recuperación da memoria e de documentación de toda a represión que sufriron persoas no cárcere da Coruña, represión política, en todos os períodos do franquismo. Preguntábasme pola fuga do Portiño, non? Hubo mortos ametrallados polas autoridades, pola Garda Civil franquista, moitos outros morreron afogados nun intento de fuga que tivo lugar no ano 1937. Sin dudar a dúbidas existe memoria do Portiño, de feito xa existe un monumento que é o que pedimos, que se declare como lugar de memoria, como memorial. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, en iVoox ou en YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.